Agradecer de todo corazón, en nome da súa viúva, María Teresa Balbuena, dos familiares que viven en Sela e dos que vivimos en Vigo, a todos os que fixeron posible este acto homenaxe que se está a realizar no lugar que corresponde, a Granxe. Moitas gracias á Asociación Cultural de Visto de Sela, ao Concello de Arbo, á Sociedade Española de Estudos Clásicos, pola vosa colaboración. Moitísimas grazas ás autoridades culturais que se desplazaron ata aquí, don Xesús Alonso Montero, don Víctor Freixán e don Juan José Moralejo, gracias ao alcalde de Arbo, don Xavier Simón, a Agapito Balado, a Manuel Álvarez Groba, presidente da asociación chamada Evaristo de Sela. Grazas, por suposto, especiais a rapazas e raparigas, recitadoras e músicos. Evaristos descubre a orixe grega do seu nome estando en prisión. Así consta nun caderno escrito no cárcere titulado A propósito de mi vida ou a impulsos del corazón.